Facer do sistema de abastecemento de auga da Mancomunidade do Salnés un servizo máis eficiente e respectuoso co medio ambiente. Este é o obxectivo do ambicioso proxecto que porá en marcha o ente comarcal, co que actuará na súa estación de tratamento de auga potable ubicada entre Viscoso. Como si fuese un molino, ¿no? Convertir la fuerza del agua del río en una cosa grande, lo mete a una bomba que gira con esa fuerza del río y parte del bombeo entonces se hace sin gasto de corriente. Por una forma simplemente con un mecanismo hidráulico que al final vamos a coger lo que inventaron los romanos, ¿no? Al final volvemos con otros medios, vigilado informáticamente, con otros materiales mucho mejores, pero al final es no dejar escapar la fuerza del río e gastar todo en corriente bombeando. A actuación divídese en dous proxectos que contan coa subvención do Instituto para a Diversificación e Aforro da Enerxía do Ministerio de Transición Ecolóxica. Ascende a case 700.000 euros, dos que o IDAE achega un 80%. Consistiría basicamente no equipo de bombeo, é dicir, cambiar os motores trifásicos e meter variadores de frecuencia. E o outro bloque sería facer un pozo ranurado, que sería algo novedoso, xa explicará o técnico posteriormente, sería instalar unha turbina de hélice e, por último, sería meter a parte tecnolóxica nos depósitos de cabeceira. A implantación desta innovación, que comezará a facerse a finais deste ano, permitiría unha redución da enerxía empregada e a diminución das emisións. Tamén solucionaría a presenza dunha alga que obstrúe as canalizacións comarcais. Se trata de hacer lo mismo ahorrando el 38% de energía y 600.000 kilos de CO2. Es decir, se trata de hacer lo mismo, utilizando para ello tecnologías probadas y maduras, actuales y suficientes para el sistema que nos planteamos tanto actual como futuro. Este novo sistema tamén aseguraría o subministro a todos os habitantes da comarca do Salnés, incluso nos momentos de máis consumo que coinciden cos de maior afluenza de turistas. De feito, concellos como Sanxenxo ou O Grove duplican a súa demanda de auga durante o verán.